Creo que foi un partido no primeiro tempo moi nivelado, no que non estuvemos para nada cómodos, polo bo traballo, creo que de presión defensivo do Arenteiro. Se decidiu nun detalle ese primeiro tempo e nos puxo nun escenario complicado frente a este equipo, non, por detrás no marcador, sin estar cómodos no partido. Bueno, tuvemos que modificar, intentar igualar ese dibuxo do Arenteiro, ser un pouco máis directos, intentar xogar máis en campo rival. Conseguimos empatar, pero é certo que despois tamén tuveron unha ocasión eles para facer o 1-2. Bueno, quedoume que competimos nun mal día e que sacamos un punto. Sen moito tempo para pensar no primeiro tempo, tiñades problemas, sobre todo fundamentalmente coas saídas. Unha vez chegabades algo de prisa, non sei si. Sí, porque unha vez que saltábamos esa presión, que foron poucas, pero cando saltábamos sí que nos acelerábamos demasiado, non? Unha cousa é superar esa presión e despois ter esa pausa para chegar con máis claridade, incluso con máis xente, non? Pero, bueno, eu creo que esa precipitación, ese ritmo no que nos meteu o Arenteiro, non? De presionarnos moi alto, de non deixarnos estar nunca cómodos co balón, bueno, pois tamén fai que despois cando tes queres te precipitas algo, non? Estábamos nun partido que non nos conviña para nada, e menos cando fan un cero, non? Sobre todo porque, bueno, vimos despois no segundo tempo que é un equipo que corta moito o ritmo do partido, que é difícil ter continuidade, bueno, estás un pouco ás expensas de acertar nunha ocasión porque non eres capaz de xerar moito caudal de xogo con continuidade, non? Entonces, bueno, era un partido que estaba moi feo, moi complicado. Cambiades a estrutura, cambia completamente o xogo, sodes moito máis efectivos e, sin embargo, cando empatades, seguides acelerados, non? Faltouvos outra vez un pouquiño de tranquilidade de frenar o partido que incluso o Arenteiro puido gañar. Sí, creo que o corazón aí nos pudo, non? Despois de empatar, pensar en ir polo segundo gol, pero con demasiadas presas, cando eu creo que estábamos un pouco mellor, porque, bueno, tiñamos unha referencia arriba que estaba ganándonos máis balóns, que era o Xío, e a partir de aí éramos capaces de xogar máis en campo rival. Bueno, debimos de ter esa pausa, pero xa era difícil, estaba todo moi acelerado, moi precipitado, era complicado poñerlle un poquiño de freno ao partido, que creo que sí que o pedía. O que pasa é que sí que dá a sensación de que estades afeitos a ese tipo de mar revolto, non? Na recta final dos partidos, estades afeitos, sobre todo aquí na casa, a sacar puntos aí, que non estades a disgusto con este ritmo. No, eu creo que non estamos a disgusto cando temos espacios, non? Cando podemos ou correr ou ter un pouquiño máis de tempo para pensar. Aquí hai que ser moi preciso para estar fino co balón se o rival te apreta moi alto e te apreta ben. Bueno, entonces cando os partidos van rompéndose un pouco, nós aí pois temos futbolistas que son capaces de facer conduccións cortas ou de levar o balón por fora casi de forma individual e chegar á área con xente. Bueno, aí somos un equipo complicado. Estivestes a punto de remontar, dase pena agora pensar que con eses tres puntos máis estaríades pois, arriba? Bueno, eu teño que pensar que creo que rescatamos un punto nun escenario que estaba moi difícil para nós, probablemente o peor que te podes imaginar contra o Arenteiro, porque esa falta de continuidade no segundo tempo pois non che permite crear moitas situacións, entonces tes que acertar pronto para igualar o partido, pensar en ganalo co tempo que quedaba como estaba e coa ocasión que tuvo despois o Arenteiro, creo que xa non era o caso. Non podes ganalo porque aí tuvo si un control aí que lle pitaron man, bueno, dentro da área e tal, pero era difícil xa ganalo, e o que temos que pensar é que levamos oito xornadas consecutivas puntuando, non? Tamén é de mérito ser fiel a un mesmo e arriscar na saída ante un equipo que sabes que che vai apretar e que non che vai deixar, e que vai vivir, tratar de vivir do teu erro Sí. De poder procrear. Nós traballamos toda a semana a eso, traballamos para xogar con tres homes arriba, que non hubiera unha referencia moi clara, que Cano se soltara un poquillo máis e que Yelko e Boedo por fora poideran aparecer, non? Que salir con balón sobre todo por fora para cando eles presionan con eses dous puntas para que tuvera que saltar o carrilero e nos aproveitar eses espacios, pero bueno, non saleu ben e bueno, aí o importante é poder modificar e que o equipo tamén fai cousas, bueno, pois con outros modelos e de outra forma, non? Crees que el Arenteiro estuvo máis cómodo que el Bergantiños aí no partido? Sí, seguro. Partido que o Arenteiro tiña planificado seguro que era moi parecido a este, o noso non, non? Pero eso pasa, entonces na competición hai que adaptarse. Eu creo que eles estuveron cómodos na presión que fixeron no primeiro tempo, se marcharon con un 0 ao borde de descanso, que era situación ideal. Repito, despois no segundo tempo hubo pouca continuidade, bueno, intentamos de variar a forma de chegar, pero eles estaban, bueno, vou dicir a gusto, porque nós tamén apretábamos e podíamos empatar, pero estaban ben. Bueno, hablabas antes de que el equipo necesitaba más pausa, no estuvo cómodo con balón, pero yo creo que en la presión tampoco el Arenteiro permitió estar cómodos porque Diego es que no controló ni un solo balón. Era todo directo. Ibais y era como ir y volver. Sí, y además no saca una fuera del campo, quiero decir, las mete a jugar, entonces vas a presión y él golpea y te hace volver, entonces, bueno, es difícil, este partido era para tener más tiempo el balón, ¿no? Para hacerlo circular de lado a lado, encontrar por fuera situaciones de emparejar a Yelko a Boedo con centrales, pero no fuimos capaces, ¿no? Entonces, bueno, hay que darle mérito también al rival. Le comentaba a Fran que sois, bueno, él lo decía, que esta semana tuvo más trabajo de lo habitual porque vosotros variáis mucho, tenéis dos estructuras claras, como que cambiáis muchos jugadores y hoy vuelve a pasar otra vez en el descanso, cuando avanza la segunda parte también. Bueno, con Fran coincidí hace poco nun hotel en Madrid de partido y ya sabía lo que él pensaba y lo que pensaba yo, y bueno, también intenté un poco sorprenderle, pero es cierto que el equipo tiene varias posibilidades o muchas posibilidades individualmente y como equipo intentamos trabajar también pues el ser combinativos, el ser un poquito más directos a veces, el jugar con tres centrales, jugar con cuatro. Bueno, es la riqueza que tenemos que buscar para cuando las cosas no salen en el primer plan, pues tener otros, ¿no? Y hasta ahora están funcionando. Hoy te equivocaste en el planteamiento inicial, crees? Bueno, si veo el primer tiempo y lo que quise hacer el equipo y lo que fuimos capaces de hacer, pues claro que piensas que te equivocas. Yo en el descanso al equipo dije que estuviera tranquilo, que no habíamos estado bien, punto, que había que modificar y hacer otras cosas. Otras veces no se lo digo, le digo que están mal, pero hoy no creo que fuera cuestión de que nosotros estuviéramos mal, ¿no? Yo creo que es mérito del rival y que a lo mejor pues es cierto que no salió como queríamos, pero si todos los días que no sale como queremos y estamos perdiendo somos capaces de empatarlo, bueno, pues hay que darlo por bueno.